fantástica. Somos 4 amigos que nos xuntamos, esta é a terceira edición, cada ano vamos a máis, casi 150 coches, unha pasada, moi contentos, e agradecerlle a todo o mundo que se inscribiu, que veña a contar con nós. Vimos de Castro Caldelas, vimos un grupo de 7 coches de clásicos Terra de Caldelas. Xa viñamos o primeiro ano, hai 2 anos non podemos vir porque nos coincidiu que a festa do San Pedro, volvemos a estar aquí outra vez apoiando o Irixo. E un SEA 131, un 1430, pero bueno, temos varios coches, ven un Renault 5, ven un 124, ven un Calibra, temos varios coches dentro do clube. Pois está moi ben, e o de feito tamén nos organizamos, que temos o noso día 6 de julio a semana que ven en Castro Caldelas, e é unha maneira de potenciar o coche clásico e de conservar os vehículos antigos. Estaremos sobre as 10:30, 11 menos cuarto da mañá, os coches estarán situados na plaza do Concello, dispondremos a sair a primeira ruta. A primeira ruta iremos hacia a zona de montaña do Irixo, zona de Ermida, despois baixaremos hacia a zona de Parada, baixaremos hacia a zona de Barcia, e despois cruzaremos por o Concello de Boborás. Faremos a parada no Pazo Tizón, descansaremos un ratiño, a xente comerán os pinchos, e depois procederemos ao inicio da segunda ruta, que xa sería pola zona de Irixo. Contaría con un poquinho de trozo de Boborás, pero bueno, remataríamos na Pena da Sela co gran xantar popular. Eu veño do Carballiño, é a primeira vez que veño, aínda que me levo moi ben con todos os da organización. Nada, este ano animeime, teño un coche de correr, pero xa é histórico, con 32 anos, é do ano 93, e dixe, pois bueno, vou desempolvalo e darlle unha voltiña, despois de tanto tempo. E nada, participar aquí, axudarlle un pouco a organización, e nada, pasar o día con xente que merece a pena estar.